no Galicia de Mugardos, Racing Vilalbés con moitos goles. Acabaron gañando os locais por 3-2. Un partido que comezaba. No minuto 40 chegaba esa acción de penalti que supoñía ademais a expulsión de Pablo Vivero. Último defensor. Transformaba Dani Ramos a pena máxima prol do Galicia de Mugardos. Todo isto acontecía nos últimos minutos do primeiro tempo. Iago Blanco no 44 con ese remate empataba o partido. Están a ver un equipo de verde e outro con esas camisetas vermellas e brancas, e de repente Mosquera comeza o segundo tempo. Non é que sexa outro partido. Foi un triangular ou... Non é que sexa outro partido, é o mesmo. Sí, sí. Bueno, pues resulta que o Racing Vilalbés cambiou a súa camiseta. En principio foille ben con ese gol de Sergio Arias no minuto 66, pero logo Dani Ramos e Tenreiro acabarían dándolle a volta ao marcador e dándolle o triunfo a Galicia de Mugardos. Non sei por que según se cambio de camisetas por parte do Racing Vilalbés. Bueno, esta é a segunda equipación do Racing Vilalbés, pero a outra non me soa que fose do Racing. Especulando con algo, diría que non chegaron a tempo as camisetas. Eso é o que estou pensando eu. E que as pediron que alguén as levara e finalmente acabaron chegando para a segunda parte do partido. Bueno, ao mellor nos axuda algún enxogueiro que sí que o sabe con certeza. Seguro que Carlos García Lugo xa está moi pendente de ver se hai algunha resposta. Esta, como vemos, é a segunda camiseta do Racing Vilalbés, mentres vemos ese final, bueno, con esa tángana, con algunha expulsión. E acabou con 9 homes o Racing Vilalbés. Sí. Alex tamén foi engadiuse esa expulsión de Alex, sufrida por Pablo Vivero na acción do penalti.